Ahora sí que estás listo para comerte el mundo. Rubén Neira, viste tu mejor versión. Descúbrela en nuestra tienda. Restaurante Bahía Las Inas, goza do sabor do mar coas mellores vistas. Gastronomía, tranquilidade e momentos inesquecibles. Bahía Las Inas, unha experiencia para os teus sentidos. Restaurante Bahía, nas Inas. Sabor, mar e esencia en cada plato, con vistas ao mar. Das Rías Galegas á túa mesa, o auténtico sabor do mar. Marisco fresco capturado con tradición e servido con calidade. Saborea a frescura, directamente do mar, con todo o seu aroma e esencia. Porque cando falamos de marisco, Galicia é garantía de excelencia. Mariscos Gallego, o auténtico tesouro do Atlántico. Automecánica Souto, reparamos maquinaria forestal, agrícola, de obra pública e tamén pequena maquinaria, motocultores, xardinería, diagnóstico avanzado e aluguer con garantía profesional. Tamén temos maquinaria de ocasión. Automecánica Souto, a túa maquinaria en boas mans. ¿Quieres formarte en el mundo de la peluquería, barbería o estética? En Rizobel lo tenemos claro. Queremos que las clases sean lo más prácticas posibles. En Rizobel te preparamos para el mundo laboral. En Decoplaca Arosa tenemos una amplia variedad en cerámica de pavimentos y revestimientos. También en Decoplaca Arosa disponemos de muebles que puedes personalizar a tu gusto. Y para la ducha, las mejores mamparas, una amplia variedad de platos y tenemos la mejor calidad en griferías y accesorios. Si lo que necesitas es pintar tu casa o cualquier otro lugar, tenemos todo lo disponible, pintura y accesorios. Y para tu reforma disponemos de aislamiento acústico y térmico y todo relacionado con tabiquería y techo de placas de cartón yeso. Visítanos en Vila García ou en decoplacarosa.com. Para todos os eventos que teñan este verán, restaurantes, cafeterías, bodas, bautizos e aquelas comisións de festas que sodes uns atrevidos, cervexa, refrescos, augas, todo tipo de licores, podes vir a buscar o que queirades. Unha gama inmensa de sabores e colores. Imos alá. Dende 1957 levamos o sabor do mar á túa mesa. Na Churrusquiña combinamos tradición e calidade. Descubre a nosa variedade en conservaroma.com e goza do auténtico sabor do mar. Aquí estamos, toda a Illa da Lousa vestida de gala. Benvidos festeiros e festeiras, aquí estamos unha vez máis con De Festa en Festa. Donde? Nas festas do Carmen da Illa da Lousa, onde toda a xente que temos ao redor vai acompañar a súa Virxen nesta procesión tan fermosa. Acompañádeme que imos a ver todo o que temos por aquí, que non é pouco.
vos con indumentaria de mariñeiros, que me podes contar desto? A ver, isto xa ven de anos atrás, de cando se iba a mili. A raíz de eso xa quedou para facer todos os anos. Xa é un hábito de todos os anos. E ti que te vexei tan seria, que tal? Como vas levando o día? Bueno, de momento bien. Veremos después cuando acabe el día. Participaste xa na procesión? Sí. Estás contento, xe? Home, claro. Pero por que estás contento? Porque o ano pasado non pude vir levala. Ai, non pudeche vir? Non, por temas laborales, non. Pero gustache entonces, é unha tradición que che gusta? Sí, é bonito. Unha cousa é velo dende afora, pero outra cousa é levala encima túa. É bonito. E ti que lle recomendarías á xente que vivira mellor a procesión de terra ou a marítima? A marítima é máis bonita. Eu anduve ao mar por cousas da vida, por unha promesa, probín un ano e aquí estou. Mentre a poida levar os anos que poida e de vir levar. Por aquí, Bueno, bastante. Pola festa, supoño, non? Pola festa. Yo soy de Lugo, de Casterveras de Lea, pero es la primera vez que venimos aquí, sí. Estamos de vacaciones. ¿Nunca estuvieron entonces en la No, aquí nunca, no, es la primera vez. Moito visitante aí hoxe na illa, por que será? Pues será porque é un día especial. Ten familia mariñeira? No, nada. Devota da Virxen do Carmen? É a primeira vez que o vemos, é con moita ilusión de velo. Yo de Barcelona. ¿De Barcelona? ¿De Barcelona a la Illa de Arousa? Pues sí, aparte de que tengo raíces por aquí en Galicia, pues es la primera vez que vengo. É que sinto un mariñeiro vivir aquí a festa do Carmen? Hombre, moito. Tanto é que se pode a piel de galiñeiro, igual a hora pode o vello de punta todo. Isto é de toda a vida, non? Eu que nacín aquí a vida do mar, máis aínda. Entón, usted seguro que participa na procesión marítima? Sí, toda a vida. Non se mareará no barco? Eu creo que non. Non, isto é un orgullo na isla. Foi toda a vida e sigue sendo. É unha tradición de toda a vida. Houve algunhas desgracias familiares aínda con máis orgullo, aínda ahora vaise ali e botanse as coronas e tal, pois eso é así. Non, é un orgullo isto é un orgullo moi grande. A mí morreu un primo aquí, está aí aquí son 20 metros, chamaban de Ángel, e morreu fojado aquí o rapaz, tiña 19 anos. Un rapaz. E entonces isto cala bastante. É a festa do Carmen e como tal pois temos que ir máis ou menos de marinos. De marinos? É a costumbre. E a guitarra? Bueno, somos aficionados e temos preparada unha canción aí que se compuxo especialmente para a Virgen. Vamos a cantar unha canción á Virgen que compuxo un amigo noso do grupo Armonía, que o pobre falleceu, pero que nós seguimos cantando. Somos colaboradores da Festa do Carmen xa de hai moitos anos, cuidado, que hai como 20 anos que estamos aquí, colaboramos, somos que ensayamos máis ben aos quintos, así. Cando íbamos á Marina, ao ano seguinte de cumplir, facíamos esta festa. Isto ven de tradición en tradición así.
Bueno, estou aquí con Ainhoa, vamos a dar paso a publicidade, a descansar, que dentro de nada empeza a procesión, entonces, Sí, he empezado fuerte. Pues ya bonito. sabedes, esperad 5 minutiños que arrancamos ahora. Hasta ahora mismo, señores. Chao, chao. Organiza a Asociación Profestas Carcamans Illa da Arousa. Colaboran Otero Gama Materiais de Construcción, almacén para profesionais e particulares, cerámicas, baños, mamparas e todo para construcción. Café Bar Saratoga, goza do mellor polvo da ría, navallas, zamburiñas, mexillóns e tapas caseiras, o máis puro estilo da illa. A Asociación de Mexilloeiros da Illa da Arousa. Traballamos pola seguridade dos profesionais do sector e pola calidade do noso mexillón. Restaurante A Salga, cociña tradicional das Rías Baixas, mariscos, peixes, paellas e carnes á brasa, todo cunhas vistas únicas. Restaurante Enos, zamburiñas, polvo, croquetas, paellas e moito máis nunha terraza con vistas que enamoran. Café Bar Fina Viñas, dende 1931 servindo cafés xeados, tortas e almorzos para todos, sempre con vistas ao mar. Churrasco con do Sol, suculentas racións de carnes, peixes, mariscos e parrilladas que de seguro te conquistarán. Cafetería O Museo, almorzos completos, doces e salgados, cafés, copas, hamburguesas e moito máis no teu bar e churrería de confianza. AMI Asociación de Mexilloeiros, unimos esforzos na defensa dos produtores de mexillón, traballando cada día pola calidade e o futuro do mexillón de Galicia. Tapería A Chabola, tapas galegas, marisco fresco, arroces, vistas inmellorables e trato cercano nun ambiente familiar. Bar O Porto, tapas variadas, racións saborosas, pratos combinados, almorzos e bocadillos, un sitio para quedar, repetir e desfrutar. Godai Enerxía, levamos máis de 70 anos levando luz aos fogares da Illa da Arousa, servizo cercano, prezos xustos e confianza garantida. Confraría de Pescadores OPP20, casi un século traballando polo mar e os nosos profesionais, fundada en 1932, segue sendo o motor e a voz do sector pesqueiro da vila. Concello da Illa, dende o Concello, parabéns á xente da Illa e á organización das Festas do Carme por manter viva esta tradición tan nosa. Comisión de Festas, impulsando as celebracións da illa, festas tradicionais, cultura, música e momentos de encontro para todos. Moi ben, familia, aquí seguimos en Festa en Festa, na procesión da Virxen do Carmen na Illa da Arousa. Cuidado, non vos olvidedes, 986 7107 41 ou un correo a defestanfesta@canalriasbaixas.com. E non vos separedes da televisión que imos falar con un dos máis novos en traer a Virxen hasta aquí, hasta o barco. Hasta ahora.
Mariñeiro jubilado. Mariñeiro jubilado. E xa viñe 25 anos levando cando era mozo e agora que jubilín levo 4 e non paro hasta que morra. Bueno, e que lle parece que esa tanta devoción pola Virxen do Carmen? Eso levo desde que... Eso levámoslo desde que eres pequeno, e ser mariñeiro... Mariñeiro, bueno, pola Virxen do Carmen, xa sabes. A min díxome un home un día que o mariñeiro nace, non se fai, será certo? Nace. E aquí neste pueblo, na isla, somos todos. Lógicamente, A maioría. sabes, vivimos deso todos, entonces xa che ven de pequeniño, de que empeza hasta que, sabes, a tradición. Pero bueno, vexo que está disfrutando do viaxe, da procesión. Pois sí, está ben, mas hai bastante empeño este ano, bastante. Por aquí a señora, que tal? Como levamos o viaxe? Moi ben, a min encántame, faíame moita ilusión vir no barco que leva a Virgen, é moi emocionante. Si, vexo que todo o mundo se emociona ca Virgen. Non hai palabras. O meu barco da Virxen, non todo o mundo pode disfrutalo aquí. Ti tamén eres familia de mariñeiros? Si, eu si, de toda a vida. Entonces, enamorada da Virxen do Carmen? Sempre. Feito non vivo aquí, pero veño sempre. Todos os anos, non? Todos os anos, non falto. Oye, que me dixeron que eras o máis novo en portear a Virxe. Sí, a verdade é que para mí é un orgullo poder levar a Virxe do Carme de Illa de Arousa. Sempre quixen desde pequeno, gustoume moito o tema da procesión. Son unha familia bastante religiosa, a verdade. A miña abuela levábame á misa de pequeno. Gústame moito, a verdade. Tes familia mariñeira tamén? Meu pai e meu abuelo foron mariñeiros tamén. Entonces, para ti é moi importante este momento. É moi importante. Para mí. Pois moi ben, pois moitas gracias. Déxate que vexo que estás con ganas de ir a cantar. A vos, teño moitas ganas. Moi ben, señor alcalde, que tal? Como estamos vivindo este ano a procesión? Pois nada, disfrutando un ano máis da Illa de Arousa, das festas do Carmen da Illa de Arousa, pois xa ves, no medio ahora mesmo da ría, encantados da vida, e nada, seguindo disfrutando das festas. Das festas. É que, usted tamén ten familia mariñeira? Miña nai agora xa está jubilada, pero miña nai foi mariscadora, e, bueno, meus abuelos tamén se dedicaron ao mar, e, bueno, pois ao final, queiras que non, todo, ao final o pueblo está vencellado ao mar, sempre. E por eso, bueno, máis é unha das vírgenes máis, pois, máis, bueno, que a xente que máis quere, con toda a razón do mundo. Entre este o patrón que é San Xulián, pois ao final son as dúas festividades que temos no concello, pois máis multitudinarias como xa hoxe se pode ver. E vexo eu que aquí a xente tócalle moito, vexo que se emocionan moito no momento dos ramos. Ao final é un momento moi, bueno, pois moi emotivo, porque ao final, bueno, pois está lle rendindo homenaxe a xente que pois que falleceu ou mesmo que desapareceu, pois no mar. Querías que non hai moitos familiares, pois por desgracia que teñen algún recordo, pois a verdade que non é moi bo, pois bueno, pois é unha maneira de facerlle homenaxe a toda esta xente. Bueno, para eso está esta procesión, esta festividade, non? Para rendirlles homenaxe aos mariñeiros tamén. Así mismiños, para eso se trata, de eso é esta festividade, aparte, bueno, pois de outro tipo de festivos, pois é unha maneira, pois, de rendirlle homenaxe a toda esta xente que ahora mesmo non está entre nós. Moi ben, Millán, patrón maior daqui da Illa de Arousa, que tal? Bueno, pois xa vedes, non? Unha felicidade eterna aquí. Hai unha gran devoción á Virxen do Carmen
creo que tanto ou máis que nos pueblos gallegos, pero bueno, aquí vívese moito o Día do Carmen, que é unha data moi especial para o noso povo, tanto como o Día do Patrón San Xulián. Me imagino que a Virxen, sendo isto a Illa da Arousa, marca corazón, marca emoción. A verdade é que sí, os mariñeiros e as mariñeiras pois levan no corazón porque vivimos o mar, como ben di a canción que cantamos nós, sempre pensamos en ti cando as cousas se complican, entonces é unha emoción moi grande e disfrutamos deste día que é especialmente grande. Sí, non, grande, eu vexo que todo o mundo se emociona, que a Virxen, mira a xente que aportou hasta aquí que se emocionaban. A usted que lle parece que esta xente tan xoven se emociona así? A ver, a min vexo que hai cambio generacional, que para outras cousas non se ve, non? Pero vese que a xente xoven tamén aposta por portar a Virxen do Carmen, que é fundamental que eles sigan este relevo coa tradición de portar a Virxen do Carmen. Moi buenas, que tal o viaxe hoxe? Moi bonito, moi bonito. Emocionada ca procesión? Claro. Sí, moi emocionada, é precioso. Precioso. Familia de mariñeiro, quero imaginar. Sí, é meu sogro. Ah, o que conduce teu sogro. É eso. Hai que telo tranquilo, non nos solte manillar. Sí. Bueno, que como estamos vivindo este ano a procesión? Pois moi emocionadas, moi emocionadas. Entonces... Bien, un poco de nervios salir con tanta gente en el barco, estás así un poco, pero bueno, estaba... Non suele haber tanta xente no barco, tanta tripulación. No, en este barco no. Normalmente no llevamos tanta gente, aparte es nuevo, es el segundo año que vamos aún. Fran, propietario do barco, que tal? Como levamos o día? Ben, un pouco nervioso ao principio, pero ahora xa mellor, Non suele haber tanto tripulante, non, digamos, aquí? Non, nin parecido. Normalmente vamos os que estamos enredados a bordo, pero hoxe é un día especial e ven o barco cargado. Bueno, vexa, a xente que está super emocionada, parece mentira a devoción que hai e o sentimiento que hai ca Virgen do Carmen. Sí, a ver, isto é tradición de sempre, xa podedes ver o que hai. Todos mariñeiros. Miguel, presidente da Comisión de Festas, que tal? Todo moi ben. Orgulloso do que fixeste? Orgulloso principalmente de toda esta xente que está aquí, que aportou este Carmen. Son maravillosos, merecen o mundo inteiro. Bueno, non sei se conoce a Alberto con 13 anos que estuvo portando a Virxe por primeira vez este ano. Pois sí, primeira vez. Teñen moita devoción esta xuventud que ven por atrás. Teñen moita idea de levar todo isto. É o futuro, eles son o futuro que nos ven por diante. Logo aquí na Illa da Arousa sí que hai relevo xeneracional. Sí, por suposto que sí. É moita devoción. É moita devoción. Moita devoción. E máis xa estades vendo, é o ano que nunca se acordou tanta xente. 114 marinos. Non se acordou nunca tanto. E mulleres ao poder, como di outro. Gracias a toda esta xente que está aquí. Eles son os artistas da película. Genial. Que, como foi hoxe portar a Virgen hasta o barco? Genial, todo genial, maravilloso, espectacular, sí. Emocionada? Sí. Moito? Moitos. Hola, que tal, chicos? Hola. Como estamos? Ben, por aquí de festa xa. Tamén vos tocou portear a Virgen? Sí. E que tal, que se sinte? Moi ben, a verdad. Ao ser o primeiro ano, moi ben. Para ti é o primeiro ano, non? Sí, para mí sí. E que, emocionáchete, non te emocionaste? Sí, bastante. Sí, por a cousa de, bueno, cando era de iglesia así e tal, está moi bonito tamén. Ti tamén tes familia mariñeira? Sí. Bueno, a mitad deles, algúns non, pero outros sí. Próximamente eu voume pa Marina e xa po ano xa repetirei, eso sí. Listo, José Manuel Ouviña, presidente da Asociación de Mexilloeiros de aquí de Illa da Arousa. Sí. Que tal, señor? Como estamos vivindo a festa? Ben, disfrutando do día, absolutamente a patrona dos mariñeiros, ben, estamos moi ben. A usted tamén lle tocará no corazón esta procesión? Tócame máis que no corazón. É do que vivo, é do que tal, normal que estea, que me toque o corazón.
Bueno, estamos co señor David, párroco de aquí da illa. Que lle parece que haxa tanta devoción pola Virxe do Carmen? Pois pareceme algo moi propio daqui da Arousa e pareceme unha seña de identidade. Máis alá de amistades ou enemistades que poida haber durante o ano, hoxe o día no que todo o mundo se sinte co Carme no medio, claro. Vexo que hai moita xente xoven que sigue sendo devota da Virxe do Carmen. Si, hai moita rapazada, heredano dos pais, dos abuelos, das familias, e víveno como un día propio, un día singular, claro. Algo que me chamou a atención foi que moita da xente xoven que falei todavía manteñen moita esa cultura religiosa, que é algo que chama un poquinho a atención a día de hoxe. Sí, a ver, na Arousa hai moita xente nova, hai moitos matrimonios xóvenes, parexas xóvenes, e manteñen, gracias a Dios, ese legado das familias. Moi ben, festeiros e festeiras de Deus, despois de disfrutar deste día, despois de disfrutar desta procesión maravillosa polo mar, que mellor maneira de pasar o sábado aquí na Illa da Arousa que na procesión da Virxe do Carmen, nos despedímonos. Non vos olvidedes, 986 71 0741 ou un correo a defestanfesta@canalriasbaixas.com. Nos seguimos de festa en festa, chicos. Hasta a próxima. Chao, chao. Buscas pezas de calidade para o teu coche? En Desguaces Galicia ofrecemos recambios garantizados e xestionamos a baixa do teu vehículo de forma rápida e segura. Desguaces Galicia, o teu aliado en recambios. Ahorras sin renunciar a la calidad. ¿Necesitas una carpa para tu evento o negocio? En Carpas Pontevedra fabricamos y alquilamos carpas de aluminio para todo tipo de ocasiones. Desde jaimas hasta naves industriales, tenemos la solución que necesitas. Además, ofrecemos mobiliario, decoración y todo lo necesario para tu evento. Carpas Pontevedra. Más de 25 años creando espacios únicos. No Centro Comercial Arousa traballamos arreo cada día para que ti nos elixas. Achégate ao Centro Comercial Arousa. Compras, ocio e moito máis. ¿Qué pasa si pierdes o rompes el mando de tu coche o del garaje? Haz una copia por si acaso en Soques. Y ahora, para aprovechar el tiempo del anuncio, ¡a cantar! Soques. Cuando tengo un problema está Soques. Copian llaves y mandos en Soques. Y el bombillo de casa te lo instala Soques. En Soques te hacemos el duplicado de tu mando a distancia. Del garaje, del coche, del negocio. Soques.
Dende as rías galegas, onde o Atlántico nos regala o seu mellor tesouro, seleccionados e envasados con ingredientes que potencian o seu sabor único. Conservas Dardo, auténtico sabor a mar. Descúbreas. Convirte cada celebración nun espectáculo inesquecible. En Tecmodeco somos expertos en iluminacións artísticas para todo tipo de eventos. Dende entroidos e festas de verán ata eventos privados e decoracións de Nadal. Ofrecemos solucións personalizadas que reflexan un estilo único. Confía no noso equipo profesional para transformar os teus espazos e crear experiencias visuais memorables. Visítanos en tecmodeco.com ou chámanos ao 665 08 30 61. Iluminamos momentos especiais. Personal Óptica, onde a túa mirada atopa estilo e claridade. Asesoramoste coa mellor tecnoloxía e as últimas tendencias en gafas. Descarga a nosa app e desfruta de descontos especiais. O teu negocio necesita destacar no mundo digital? Estás listo para dar o seguinte paso? En Overfly Consulting creamos estrategias digitais personalizadas para que a túa empresa medre. Deseño web, SEO, publicidade online e consultoría e-commerce. Todo o que precisas para aumentar as túas vendas e atraer clientes. Non te quedes atrás, confía en expertos e leva o teu negocio ao seguinte nivel. Visítanos en overflyconsulting.com e comeza hoxe a túa transformación digital.